boas noites, señoras e señores, benvidos, benvidas unha xornada máis ás Pontes. Hoxe este repaso que realizamos cada venres a actualidade municipal, un repaso destes últimos 7 días, e comezamos neste caso na Coruña, porque ali a Deputación Provincial xunto coa Asociación Adiante das Pontes rubricaban un importante acordo mediante o cal o Goberno Provincial aportará 7.000 euros ao novo programa de prevención, neste caso de condutas aditivas, que vai desenvolver a Asociación Pontesa. A Deputación da Coruña e a Asociación de Persoas Adictas e Familiares Adiante rubricaron o pasado mércores un novo convenio de colaboración, neste caso para poñer en marcha o programa de prevención En Familia Todos Contan. O proxecto pretende servir como axuda ás familias pontesas en situación de vulnerabilidade e darlles os recursos necesarios para afrontar un caso de consumo de sustancias aditivas no ámbito familiar e suporá unha inversión total de 9.463 euros. Precisamente a Deputación da Coruña farase cargo do 75% do custe do programa, cunha aportación de 7.097 euros, e que se facía efectiva esta mesma semana da man do acordo asinado entre o presidente provincial Valentín González Formoso e o presidente de Adiante Roberto Fernández. En Familia Todos Contan ten como obxectivo fortalecer o ámbito familiar como espazo clave de prevención, reducindo factores de risco e reforzando os de protección. Para iso, dotarase a pais, nais e titores legais de ferramentas prácticas para mellorar a comunicación familiar, a supervisión parental, a xestión de conflitos e as habilidades educativas, aspectos fundamentais para previr condutas aditivas dende idades temperas. Así, ofreceránse sesións de traballo grupal, un total de 8 con 3 horas de duración, e tamén atención individualizada prestada por profesionais da psicoloxía e da educación social. Está previsto contar coa participación directa dunha dúcia de persoas nas sesións en grupo e ata 24 nas sesións individuais que estarán adaptadas a cada realidade concreta. Dende adiante agradeceron este novo respaldo á Deputación da Coruña, que tildaron de fundamental para manter e consolidar programas preventivos no ámbito familiar nas Pontes, que axudan a crear contornas familiares máis seguras e protectoras ante as condutas aditivas. Cambiamos de tema, visitamos agora a Escola Infantil Municipal da Barosa porque precisamente o Concello pende sacar a licitación deste servizo ao longo dos vindeiros 3 anos e un cuarto, neste caso a maiores, por un valor de 2,7 millóns de euros. O Concello das Pontes vende licitar o servizo da Escola Infantil Municipal A Barosa para os vindeiros 3 anos máis un cuarto de prórroga. O contrato, que conta cun orzamento de 2.717.283 euros, ten por obxecto que a xudicataria se encarga de prestar este servizo educativo asistencial durante todo o ano, ao máximo de 87 nenos e nenas de entre 0 e 3 anos de idade. Segundo as prescripcións técnicas do concurso, as empresas que concorran ao mesmo deberán ofrecer unha atención integral dos e das menores escolarizados, tanto nos aspectos educativos e sociais como na alimentación, cuidado e hixiene dentro do horario da escola, ademais de afrontar a xestión e administración do centro, que abrirá as súas portas de luns a venres todo o ano entre as 8 da mañá e as 8 da tarde, en horario ininterrompido e con servizos como de comedor. Con respecto ao persoal que deberá ofrecer este servizo, segundo as bases do concurso, serán un mínimo de 11 persoas a xornada completa con titulacións como licenciatura en Pedagogía ou Psicopedagogía ou técnico de Educación Infantil. As demais empresas interesadas terán que presentar unha memoria técnica do seu proxecto educativo, dos servizos complementarios, a metodoloxía a empregar, a proposta de menú para o servizo de comedor ou as diferentes actividades educativas complementarias a desenvolver durante o curso. O prego íntegro deste contrato xa se pode consultar na web municipal aspontes.org ata o 13 de febreiro, data na que se pechará o prazo de presentación de ofertas. Seguimos con máis cousas, porque o vindeiro luns regresan as charlas mensuais de Espazo en Familia, programa educativo impulsado dende a Concellería de Benestar Social. A Concellería de Benestar Social vai reeditar a vindeira semana o seu programa educativo Espazo en Familia. Novamente teremos cada mes, e ata que remate o curso, unha sesión aberta aos pais e nais en a que se irán abordando temas que protagonizan o seu día a día e tamén a actualidade. A chegada da inteligencia artificial e a súa rápida evolución neste tempo vai centrar a convocatoria deste mes de xaneiro. Así, o vindeiro luns dende as 6 da tarde, no Soto da Casa do Peso, ofrecerás unha sesión formativa sobre os beneficios e tamén os perigos desta nova ferramenta digital, ademais dunha serie de pautas para que os nosos fillos e fillas fagan uso dun xeito seguro deste tipo de tecnoloxía. Como é habitual, as prazas para asistir a este encontro serán limitadas, polo que é necesario anotarse previamente no Departamento de Servizos Sociais de xeito presencial, telefonando 606 70 60 88 ou ben mediante o código QR que se pode atopar nos cartéis anunciadores desta xornada.
Seguimos no ámbito educativo, neste caso cunha interesante visita que tiñamos onte mesmo aquí ás dependencias municipais, porque os alumnos e alumnas de segundo de primaria do Colexio da Magdalena aproveitaban a mañá para coñecer os servizos municipais. O mellor xeito de que as futuras xeracións se acheguen ao traballo que se realiza das administracións é abrirles as portas a esas cidadáns e cidadás do mañá e que son imprescindibles para o pobo das Pontes, para a súa economía e para que o seu día a día funcione. Para iso, onte mesmo, a Casa do Concello recibía unha vintena de alumnos e alumnas de segundo de primaria do Colexio da Magdalena. Un grupo de nenos e nenas que cambiaron os libros e os exercizos polos corredores da Casa Consistorial e que se interesaron activamente por todo o que se fai cada día en cada un dos departamentos da Casa do Concello. Na compañía das súas mestras e tamén das concelleiras Ana Pena, Leonor Tenreiro, Elena López e Tania Pardo, estes nenos e nenas percorreron as dependencias municipais, dende o rexistro ata as oficinas de recadación, administración ou informática, en comparada espacial no salón de plenos. Alí nas cadeiras nas que habitualmente vemos o alcalde Valentín González Formoso, ao seu equipo de goberno e aos grupos da oposición, estes nenos e nenas se convertían por un día en concelleiros e concelleiras e ata se animaban a realizar algunha que outra pregunta sobre como é o día a día da administración municipal, as edilas que os acompañaron, aínda que tamén houbo tempo para realizar algunha que outra petición. As concelleiras deron resposta a todas as inquedanzas e solicitudes lanzadas por estes particulares visitantes, que puideron vivir por unhas horas o que formar parte da administración do seu concello. Cambiamos de rexistro, visitamos agora a Praza da Capela do Carme, onde hai varios meses podemos desfrutar dese impresionante mural de gran formato dedicado ás nosas festas. Un traballo realizado por Delio Rodríguez e que está a competir na plataforma internacional Street Art Cities por convertirse na mellor proposta muralística en gran formato de 2025. A Concellería de Turismo quere colocar as Pontes como referente da arte urbana en gran formato, de aí que iniciase unha campaña para promocionar a candidatura do mural dedicado ás festas do Carme como mellor proposta de mural do mundo no certame internacional Street Art Cities. O deseño do vigués de Leo Rodríguez, no que podemos desfrutar dunha imaxe dun gaiteiro unha pandereteira na Praza do Carme, coa capela como testemunha e a veciñanza en plena verbena, xa lograba coarse entre as 3 mellores propostas internacionais do mes de agosto deste mesmo certame, e agora compite con outros 59 murais esparexidos por cidades de todo o planeta por ser a mellor proposta de 2025. A obra de Rodríguez competirá con propostas afincadas en países como os Estados Unidos, Argentina, Italia, Grecia, Australia, Alemaña ou Inglaterra, e tamén con pezas que están en territorio galego, como a de Mondeván, en San Xoán de Río, ou os traballos realizados por Eva Casais en Ponteareas e o Morrazo. Tal e como nos recordan dende a Concellería que dirixe Elena López, ata o día 31 deste mes, todo veciño e veciña que así o desexe poderá votar polo mural das Pontes mediante a web streetartcities.com/awards/2025. Alí hai que escoller o mural de Delio Rodríguez e tamén facer unha segunda votación pola mellor cidade das candidatas. Posteriormente recibiremos no noso correo electrónico un email de confirmación do noso voto e tras aceptalo a nosa decisión xa será contabilizada. Deste xeito tan sinxelo poderemos respaldar esta homenaxe ás nosas festas e que en todo o mundo se coñeza o poder da tradición e da cultura de Galicia. E de Delio Rodríguez, que está loitando por contar con ese premio a un pontés como é o investigador científico Jerónimo López, que vai ser recoñecido o vindeiro mes de febreiro no Festival Internacional de Cine de Montaña de Huesca. O alpinista e investigador Jerónimo López recibirá o vindeiro mes de febreiro o premio honorífico do Pirineos Mountain Film Festival 2026, concedido pola organización deste prestixioso Festival de Cine de Montaña Aventura e Natureza. O xeólogo das Pontes sumará ao seu palmarés un novo recoñecemento polo seu papel como referente nacional e internacional no mundo da escalada e tamén no estudo de territorios naturais como a Antártida. Da man deste galardón, segundo apunta a nota de prensa o máximo responsable da cita alto aragonesa David Asensio, preténdese recoñecer o traballo trayectoria de López, que o seu xuizo representa os valores que propón e defende este certame cinematográfico. Un premio co que vai poñer en valor a súa trayectoria dedicada á exploración e estudo de enclaves con gran importancia medioambiental e o seu papel como unha das voces máis autorizadas a nivel nacional e internacional sobre os efectos do cambio climático nas montañas e nos glaciares. Esta homenaxe chega xusto cando se celebra o 50 aniversario da súa expedición xunto con Gerardo Blázquez, en a que foi quen de alcanzar un dos 14 oitomiles en Manaslu, no Nepal, un fito no mundo da escalada nacional xa que este foi o primeiro equipo español que lograba alcanzar unha cima destas características.
Jerónimo López recibirá o 26 de febreiro no Teatro Olimpia de Huesca este recoñecemento nun acto no que tamén se vai estrear o documental Himalaya más 50, cambios en las montañas máis altas del mundo, e que recolle o seu regreso ao Himalaya e onde analiza os cambios experimentados pola montaña nestas 5 décadas. Asemade, o tamén profesor emérito da Universidade Autónoma de Madrid tamén ofrecerá unha conferencia sobre as consecuencias do cambio climático na Antártida e no Ártico e como influen no resto do planeta, unha charla que se vai impartir a mesma mañá da entrega destes galardóns no Pazo Villahermosa de Huesca. A marxe deste novo recoñecemento, Jerónimo López tamén suma unha importante experiencia como alpinista con a trintena de expedicións ás súas costas por todo o planeta, varias ao Ártico e unha ducia á Antártida. Cabe salientar entre a súa extensa experiencia escaladas ao Everest, o Val de Yosemite en California ou o glaciar de Baltoro en Pakistán, ademais do seu papel como presidente do Comité Científico para a Investigación na Antártida entre 2012 e 2016 e como vicepresidente uns anos antes, o que lle permitía recoller o Premio Príncipe de Asturias de Cooperación Internacional concedido a esta organización. Asemade conta con diferentes publicacións, estudos científicos e tamén sobre alpinismo e unha gran experiencia na realización, grabación e dirección de películas e documentais sobre expedicións ao Himalaya e a Antártida. Entramos xa en terreo cultural, en terreo neste caso de distintas apostas e actividades que nos chegan dentro do Departamento Municipal que dirixe Lona Tenreiro, e unha delas será o 21 mes de febreiro, porque chega ás Pontes a banda madrileña Merino. A Concellería de Cultura deu a coñecer xa un adianto da programación que nos agarda na nosa vila de cara ao mes que ven, e que o día 27 de febreiro contaremos coa visita da banda madrileña Merino. Sandra Merino e Alex Gallego estarán no Auditorio Municipal Alobi presentando o seu terceiro disco, El Bosque, unha viaxe a traverso das propias experiencias vitais de Sandra dende que era nena e ata o seu momento actual. Un percorrido por este último traballo que se vai mesturar con eses primeiros temas que os fixeron coñecidos daquel Piel, Equilibrio e Humo editado en 2019. Aquella que quiso subir a la copa del árbol para sentirse a salvo, pero nunca hubo rama segura, ni bosque ni red. Pero nunca hubo rama segura, ni bosque ni red. Cuando el mundo se vuelva gigante y no sepas dónde quedarte, yo estaré ahí. Yo estaré ahí. Si algún día no encuentras a nadie, alguien que venga a salvarte, yo estaré ahí. Yo estaré ahí. Deseo que sanes aquello que no hablas con nadie. Deseo que cuentes conmigo, que ya me lo sé. Que no pasó nada por no superar el examen, por no contestar el mensaje, por no explicar el porqué. Deseo que sueltes aquello que no es importante, que solo durante el trayecto podrás entender que las cosas de lejos a veces se ven más brillantes, pero luego Merino subirás ao escenario da Alobi con Nuria Bonet na guitarra eléctrica e Javier Vitone nos sintetizadores para dar vida a un concerto que está programado para as 8:30 do serán. As localidades xa están á venda na web aspontes.sacatoentrada.es a un prezo de 10 euros máis gastos de xestión, ademais do mesmo día do concerto, na billeteira da Alobi unha hora antes do seu inicio. É dunha formación que chega da capital a outra que de aquí, da nosa propia vila, porque o vindeiro mes de febreiro tamén imos ter a oportunidade de desfrutar sobre o escenario do Auditorio Municipal Alobi dos ponteses Super F que regresan aos escenarios. Super F está de volta ao grupo de rock pontés tras 2 anos sen sacar nada novo e dedicados á súa particular homenaxe a Jimi Hendrix con On Fire, volve aos escenarios e fano nun espazo que coñece a perfección como é o Auditorio Municipal Alobi. A formación que integran César Yáñez, Carlos Moreno e Genel Vérez ofrecerá o día 20 do mes que ven un recital no que van recuperar os temas dos seus traballos Sin Aliento, Canciones Incendiarias e Puñales. Os das Pontes non van estar sós, xa que compartirán a actuación coa incomparable voz de Madame Bird, o alter ego da cantante Carla de Figueredo. A gran voz desta artista cos seus ritmos de soul e R&B propios das grandes divas de décadas atrás, como Aretha Franklin, será a segunda protagonista dunha cita que está programada para as 8:30 da tarde. As entradas poderánse adquirir próximamente na web aspontes.sacatoentrada.es e tamén o mesmo día do concerto na billeteira do Auditorio Municipal Alobi. Do mundo da música ao mundo do teatro, o mundo da comedia, dos monólogos, porque temos cita o vindeiro 13 de febreiro tamén no Alobi. Neste caso, da man de Dejarme Solo, unha produción posta en marcha por Sinese Producciones e que encabeza o actor local Juan Anillo.
A comedia por riba en vivo en directo sempre é unha boa opción para desfrutar do tempo de ocio e desconectar por unhas horas das obrigas e dos agobios do día a día. Así que lles propoñemos un plan que non poderán rexeitar para a noite do 13 de febreiro e sen sair das Pontes con tan só chegarnos ao lobby, porque poderemos desfrutar da compañía sin ese Producciones e da súa proposta, Dejarme solo, un espectáculo protagonizado por 4 grandes figuras do humor nacional. O coñecido actor de Muras Juan Anillo lidera un reparto de grandes actores e actrices como a televisiva Virginia Riezu, a drag Dolly e o coñecido humorista e guionista Javier Traba. Entre os 4 darán vida a unha función do máis entretida, moi semellantes a espectáculos típicos do Clube da Comedia, onde monólogos e improvisación irán da man para darlle unha volta á actualidade e a temas cotiás do noso día a día. A representación botará a andar ás 8:30 da tarde e as entradas poderán adquirirse próximamente na web aspontes.sacatoentrada.es ou ben na billeteira do lobby dende as 7:30 da tarde e ata o inicio do espectáculo. Hoxe tamén nos imos ata a Biblioteca Municipal Enrique Rivera Rouco porque nesta semana dábanse a coñecer, neste caso, os datos correspondentes ao Reto Lector 2025. Máis dun cento de persoas entre público adulto e tamén crianzas se animaron a participar nesta actividade. En 2026 temos máis novidades e de seguro que se baten todos os récords. A Biblioteca Rivera Rouco vende inaugurar 2026 da man dunha nova edición do seu Reto Lector para público infantil e adulto, unha proposta que celebra a súa 10ª convocatoria e que permite ás persoas anotadas marcar un calendario de 12 lecturas de diferentes estilos e xéneros propostos dende a biblioteca con premio para os que cumpran o reto. De seguro que esta nova edición vai ser todo un éxito, o igual que nos anos anteriores, e que dende a biblioteca veñen de facer balanzo da gran participación que este reto tivo no ano que vimos de deixar atrás. Así na modalidade de adultos, as inscripcións chegaron ás 49, con 26 persoas que remataron a proposta con éxito. Maior foi a participación do público infantil, con 136 pequenos e pequenas que se animaron a tomar parte neste reto e dos que 80 o pecharon cumprindo con todas as lecturas marcadas e, por suposto, con agasallo incluído. Outro dos récords deste último ano foi a título individual, porque a pequena Lola Rubio, socia da Biblioteca Infantil, e Antonio Cendán, entre os adultos, foron os que máis libros levaron para a súa casa neste último ano. A primeira con máis de 100 lecturas e o segundo con algo máis de 90 títulos, o que tamén merecía un importante recoñecemento e un premio á súa paixón pola literatura e do que lles facían entrega a pasada semana. De seguro que entre estes títulos que Rubio e Cendán levaron para a súa casa estaban os libros máis prestados durante o pasado ano, porque tamén temos ranking de obras que os usuarios e usuarias da biblioteca quixeron desfrutar nos seus fogares. Para o público adulto, as propostas máis exitosas e atractivas foron as novelas da saga de La Asistenta, de Frida McFadden, aínda que en castelán tamén se colaron os últimos títulos de María Dueñas, Dolores Redondo ou incluso o autor pontés Xosé María Ferro, coa súa primeira novela Terror Mortis. Xa en galego, a triunfadora foi o Asasinato na Casa Rosa, de Arancha Portavales, seguida do Clán das Barbies, de Antía Yáñez, e a Conta Xerezade, de Suso de Toro. Aínda que tamén en 2025, todo un clásico como Os vellos non deben namorarse de Castelao se colaba entre as propostas máis lidas polos adultos. Entre os máis pequenos, A Horta de Simón, de Rocío Alejandro, O corpo humano do creador dos bolechas Pepe Carreiro, A meniña Furacán e o meniño Esponxa, de Ian Breman, e Zalaia no Samaín, das pontesas Laura Rodríguez, Iria Rei e Sonia Sueiro, foron os máis prestados en lingua galega. Xa en castelán, o público infantil decantouse polo Club del Cómic de Chiquigato, de Daf Pilkey, Copos de nieve, de Elena Kralik, ou La niña que sempre decía que no, de Xoan Merali, como lecturas máis atractivas. En resumo, títulos para todos os gustos, con todo tipo de temáticas, dispostos a facernos pasar un bo rato e que podemos atopar agardando por nós entre os andeis da Biblioteca Rivera Rouco. Non abandonamos a Biblioteca Municipal porque ali é o escenario perfecto para a presentación de calquer libro, de calquera nova publicación. Así o ferrolán Alberto Serantes achegábase ata as Pontes precisamente a este espazo para dar a coñecer a súa última novela, Alfaberos. O escritor e mestre ferrolán Alberto Serantes visitou o pasado venres a Biblioteca Rivera Rouco para dar a coñecer a súa segunda novela. Trátase de Afaba e Nós, unha historia a medio camiño entre as experiencias reais do propio autor, con moitos toques de ficción, e que, ademais de misterio, pretende ofrecer ao lector unha opción para chegarse ao mundo rural. De feito, Afaba e Nós ten como punto de partida o traslado de residencia de Alberto e a súa parella ao barrio de Roxo, en Lourenzá, onde decidiron afincarse hai un par de anos deixando atrás a cidade. Ali, unha das primeiras noites que desfrutaban da súa nova casa, e mentres dormían, petaron na porta, pero ao abrir non atoparon a ninguén. Precisamente, esa anécdota é o punto de partida dunha historia que, segundo explicou o seu autor, busca ser un reflexo da relación existente entre a tradición agrícola galega e a identidade colectiva. Pois é unha novela de autoficción.
que mestura esas historias tomadas da realidade con outras que obviamente non pasaron, non? Hai unha trama principal, que é a trama de misterio, como en outras novelas que teño, que sí que esa non é unha historia real, non? Pero que sirve para levar toda a historia e que teña cohesión, non? A trama, como dicía, pues, sucede en Lourenzá, sucede en Arroxo. Podemos decir que A Faba e Nós, que é unha novela curta, que son 80 e pico páxinas, é unha historia de ficción que bebe de moitos momentos e de moitos sentimentos reais. O libro, que conta coas ilustracións de Araceli Paz, é unha historia entretida, que engancha dende as primeiras páxinas, máxica, e que nos leva a ese cambio de hábitat dunha parella que deixa a cidade para ir ao campo, cos respectivos prexuizos que os acompañan sobre como é o campo e a vida das súas xentes. Precisamente, o que se busca máis aló dun misterio e unha faba máxica é deixar atrás esas ideas preconcebidas que existen sobre as xentes do agrícola e apostar por unha mente aberta e por saber adaptarse a ese novo ambiente, respetando as crezas desa sociedade rural sen ser invasivos e sen intención de impoñer as dinámicas máis urbanitas. Eu quería reflexar nesta novela o importante que é o respecto cando te aproximas a unha comunidade, no? E saber que é o que move unha comunidade, porque no caso de Lourenzá está moi claro que é a faba o que move a comunidade, que bailamos alrededor dunha legume. E logo, en canto ao xénero, que esa era a pregunta, pois ten un componente tamén de realismo máxico, non? Porque sí que utilizo non somente o da personificación da faba, senón outros elementos así, tanto máxicos como do pasado, pois insertados no presente, non? O estilo de García Márquez ou Isabel Allende, que me cae un pouco mellor. A Faba e Nós é a segunda novela editada individualmente por Serantes, despois de que no 2024 vise a luz La hija del conserje, aínda que o autor ten outros traballos xa en conxunto con outros escritores na súa bibliografía. Tras recibir ao autor Ferrolán, a vindeira semana a Biblioteca Municipal abrirá as súas portas, neste caso para dar a coñecer a segunda novela da pontesa Zaida Picos, Solo te pido un año. O libro, que saía á venda a finais de 2025, darase a coñecer o mércores día 28 nunha presentación aberta dende as 8 do Serán. E, por suposto, os máis novos tamén son protagonistas da programación que nos chegan da Biblioteca Municipal. Non nos podemos esquecer deses Xoves na Biblio e que onte protagonizaban as rapazas de Trémola Teatro. Xoves na Biblio recibiu onte unhas vellas coñecidas. Falamos de Trémola Teatro. A compañía posta en marcha e case xa unha década da man das actrices Lucía Golán e Paula Regueiro. Dúas coñecidas contadoras de historias que sempre que pasan pola nosa vila contan con innumerables xeareiros e xeareiras das súas performances, onde non faltan os xogos de luces, elementos de son, monicreques e entretidos protagonistas como os que xa Xoves na Biblio trouxo tras pontes en citas anteriores da altura da Estreliña de Brilla Brilla ou Leo León. Para esta nova convocatoria, Trémola Teatro apostaba pola súa última creación e que se estreba o pasado mes de decembro. Unha historia cun paxariño de nome Pipo que non sabe voar e que cos consellos de diferentes amigos cos que se vai atopando no camiño tratará de poder sucar os ceos. Así Pipo recibe consellos dun gato e ata dun peixe, iso sí, con toda a súa boa fe, pero que semella que non son suficientes. A das dúas e a das tres. Pipo! Acabo de escoitar unha super canción. No. Gústanme todos os animais. Vale, o que vou facer vai ser intentar. Vos pensades que serei capaz de voar? Pois non. A da unha, a das dúas e a das tres. Finalmente, o valor deste paxariño e a súa capacidade de superación e esforzo permiten que acade a súa meta. E que, moralexa, se te esforzas e traballas, podes alcanzar, neste caso, o soño de poder voar. Xa a vindeira semana, os Xoves na Biblio se trasladan precisamente ao edificio municipal da Praza de Abastos e damando unha proposta do máis creativa, porque coincidindo coa celebración do Día Internacional da Ilustración, o vindeiro xoves teremos un obradoiro de deseño de caricaturas para engalanar marcapáxinas. O espazo artístico Dido Arts vai ser o encargado de impartir este obradoiro gratuito para maiores de 5 anos e no que é necesario notarse na propia Biblioteca Municipal, xa que as prazas son limitadas.
Máis cousas, falamos agora de citas de cara a fin de semana porque, por suposto, San Vicente de Pontoibo é un dos acontecementos estrela dos vindeiros 2 días. Teremos música, verbenas, citas litúrxicas e, por suposto, o domingo, a tradicional poxa de produtos do campo. O barrio de Pontoibo xa loce as súas mellores galas para festexar o mítico San Vicente, as festas que inauguran o calendario de citas nos barrios e parroquias das Pontes deste 2026 e que de seguro volverán ser todo un éxito. De feito, mañá e tamén o domingo, no barrio Pontés poderemos desfrutar dun amplo programa onde as citas litúrxicas, clásicos como a poxa de produtos do agro e a música máis novidosa das noites de verbena van ir da man para desfrute non só dos veciños da zona, senón tamén dos pontes e pontesas de todos os puntos do noso concello. O programa deseñado este ano pola Comisión de Festas inclúe 2 xornadas do máis intensas que arrincan mañá á 1 da tarde con misa na capela de Pontoibo en honra ao santo. Ao seu remate teremos sesión vermú co grupo Eureka e que a noite regresa ao palco de Pontoibo dende as 10:30 xunto coa orquestra Gamparada. E xa o domingo, a programación abrirase da man novamente da misa en honra ao patrón, iso sí, algo máis cedo dende as 12:30, e que tamén contará coa tradicional procesión ao redor da capela de San Vicente. Non vai faltar a tradicional poxa de produtos do campo para continuar cunha sesión vermulonga que amenizará a orquestra Salsa Arena. Para que non sexa necesario nin ir a xantar a casa, tamén se van repartir racións de callos entre os presentes que servirán para repoñer forzas e seguir bailando ata a tardiña. E do barrio de Pontoibo, o barrio do Poao das Veigas, porque de cara a celebración xa o vindeiro mes de maio das súas festas, nada mellor que implicar a poboación. E como facelo? Mediante un concurso de fotografía en a que precisamente o barrio do Poboado é o protagonista. A Comisión de Festas do Poao das Veigas suma unha nova actividade para promocionar esta convocatoria de cada súa recuperación o vindeiro mes de maio. Trátase dun certame de fotografía que, como non podía ser outro xeito, terá como protagonista o barrio das Veigas. De feito, o concurso consistirá na presentación dun máximo de 3 instantáneas por persoa, co Poado como eixo central en formato JPG e que posteriormente formarán parte dunha exposición que tamén se abrirá ao público durante a celebración destas festas. As persoas interesadas en participar terán ata o 5 de abril para enviar as súas propostas ao enderezo electrónico comisionfestaspoadasveigas@gmail.com con nome e datos de contacto do autor ou autora, título da fotografía e lugar no que se tomou a imaxe. O xurado escollerá 3 propostas gañadoras que recibirán un agasallo e que se darán a coñecer o día no que se presenta oficialmente a programación destes festexos, que tal e como se adiantaron dende a organización, vai incluir unhas Olimpiadas infantís, o retorno do popular maratón de fútbol sala, verbenas, atraccións mecánicas e ata unha sesión vermú. Polo momento, isto é o que se sabe destes 3 días de festexos, aínda que tamén está en proceso de preparación unha cea baile para o vindeiro 20 de marzo no Lar de Endesa, coa fin de recadar fondos para estas actividades. E como a cada venres, tamén toca botarlle unha ollada á carteleira de cine de cara á fin de semana. Comedia dramática para a sesión adulta e película de animación para os máis pequenos. A proposta cinematográfica da fin de semana chega da man da última gañadora do León de Ouro ao Festival de Venecia e dunha historia coa mítica Fada dos Dentes como protagonista. Así, para as proxeccións dirixidas ao público adulto, o Departamento Municipal de Cultura decantouse polo filme estadounidense Father, Mother, Sister, Brother, unha comedia dramática que une 3 puntos de vista dun conflito familiar e que está dividido en 3 actos, un ambientado nos Estados Unidos, outro en París e o terceiro en Dublín. 3 localizacións onde cada un dos 4 personaxes desta familia van dar a súa visión desta ruptura e de como buscan acurtar distancias e recompoñer os lazos familiares. Adam Driver, Cate Blanchett, Tom Waits e Charlotte Rampling protagonizan esta produción baixo as ordes de Jim Jarmusch e que se proxectará mañá ás 7:30, tamén ás 10 da noite, ademais do domingo ás 7:30 da tarde. Veo que sin pretenderlo vamos todas conjuntadas. ¡Qué bochorno! Papá, ¿cómo andas de salud en general? ¿Algún brote reciente? Como en el funeral de mamá. ¿No te alegras de que los papás fueran tan poco convencionales? Sí, pero ¿quién quiere vivir una vida convencional? Pero ya sabes, uno elige a sus amigos y parejas, pero no elige a la familia. Me ha encantado verte. Mamá está bien. Tú no la ves mayor, ¿verdad?
Menos dramática será a proposta para a sesión infantil que chega da man de Los Guardianes del Diente Mágico. Un proxecto de animación co director Michael Johnson á fronte na que unha xove fada dos dentes algo rebelde decide abandonar a comodidade do seu reino para explorar o mundo que a rodea na compañía dun troll e dunha goblin. Los Guardianes del Diente Mágico. En un mundo, dentro de nuestro mundo, existe un mundo mágico, donde incluso las criaturas más pequeñas pueden cambiarlo todo. Con esos dientes humanos fabricamos polvo de hadas del que proviene nuestra magia. Necesitamos el oro de los duendes para dárselo a los humanos. Quiero ver las minas, papá. Las hadas no entramos en las minas, ¿vale? No quiero pasarme el resto de mi vida cogiendo dientes de leche. ¿Has practicado tu magia? Lo intento, pero siendo sincero, no se me da bien. ¡Eh! ¡Me robaste el diente! ¡He visto un duende! ¿Duendes guapas con trajes tecnológicos? Un poco exagerado, ¿no? Si quieres ir a la montaña, sigue a Rupi. Voy a entrar. ¿Qué haces tú aquí? Las hadas no podéis entrar. Lo sé. Necesitarás un disfraz. Esto te encantará. ¿Duendes en la superficie? Vaya, qué noticia tan jugosa. Hace ya demasiado tiempo que no saboreo uno. ¿Los duendes y las hadas necesitan la protección de los trolls? ¿Dónde estás, pequeña hada? ¡Corre! Los Guardianes del Diente Mágico proxectarase mañá ás 5 en sesión neurodiversa, é dicir, con luz tenue, sons máis baixos e coa opción de que o público se mova pola sala e xa o domingo no mesmo horario pero nas condicións tradicionais. As localidades para desfrutar destas dúas propostas xa están á venda na web aspontes.sacatoentrada.es e tamén 30 minutos antes de cada pase na propia billeteira da Casa do Peso. E se queren xa ir facendo plans para a vindeira semana, tomen boa nota porque o Catre Teatro, a compañía pontesa, vai estar en Neda o vindeiro día 31. Formarán parte do calendario de actividades do primeiro certame de teatro non profesional posto en marcha polo Concello nedense. O Concello de Neda vén de poñer en marcha a primeira edición do seu ciclo de teatro afeccionado, unha cita na que as Pontes vai estar presente da man da compañía o Catre o seu particular Paripé o Cabaret. A proposta que dirixe Agustín Bolaños vai ser unha das 4 integrantes dun cartel que se inaugurou o pasado sábado da man do grupo coruñés Noite Bohemia e o seu texto Vacantes e co que se busca apostar por esas compañías non profesionais que fan do teatro a súa paixón. O Catre subirase ao escenario da Casa da Cultura de Neda o día 31 nunha función que dará comeza ás 8 do serán e con entradas a tan só 2 euros. Ademais da formación pontesa, por este ciclo Concello de Neda tamén van pasar os grupos de Ferrol o Pai Teatro, coa súa obra A Mala Estrela, xa este mesmo sábado día 24, e Teatro do Astaleiro, co seu caso do cadáver asasinado o día 7 do mes que ven. Pois agora sí que sí, nos despedimos, nos volvemos xa a vindeira semana con máis información, como sempre, aquí na Televisión Local das Pontes. Teña moi boa fin de semana.